Xoán aí non paraba máis que de falar maravillas del do que tanto lle gustaba crecer, formarse, estar arriba, ser unha persona moi dedicada ao cuerpo, un gran patriota, se se pode chamar en estas cousas. Que como seu pai tamén falleciu xa hai 8 anos, pois era unha das persoas que tiraba para diante no tema familiar, no cual o drama familiar é entendible.